Ola, somos os alumnos do sexto de primaria e hoxe imos falar sobre o que investigamos en relación cos castrexos dentro do noso PDI. Aínda que somos unha aula castrexa, o primeiro que fixemos foi investigar sobre xogos romanos como o Ludus Latrunculorum, as Tali ou os Tesserae, para ir á feira de emprendemento de Lugo, na que ademais vendimos chaveiros e outras cousas. Despois fixemos as contas do diñeiro e vimos as ganancias que tivemos. A principios de curso preparamos dúas exposicións para as demais clases. Na exposición de primaria falamos sobre as etapas nas que viviron os castrexos, das súas costumes, de como vivían e de como vestían. Para infantil fixemos un conto adaptado que resumía a exposición de primaria. A protagonista era Alana, a castrexa, que vivía nun castro ata a chegada dos romanos, cos que primeiro pelexou, pero despois aprendeu a convivir. Ademais, traballamos cos estandartes da entrada. Cada un colleu dous animais e comenzamos a investigar o que significaba para os castrexos na mitoloxía celta. Cando rematamos, fixemos unha poesía e puxemos o que eses animais simbolizaban para nós. E máis tarde fixemos uns QR con toda a información. Creamos no corredor do comedor unha liña do tempo na que situamos cronolóxicamente os feitos investigados sobre os castrexos e romanos. Tamén pintamos unha liña proporcional á duración de cada etapa e descubrimos que a maior parte da existencia do ser humano era prehistórica. Por último, collimos a canción de Shakira chamada Azul, cambiamos a letra e gravámola na radio e convertímola na canción oficial do PDI. Iván fixo de técnico e Olayo, Iris, Lía e eu, que son Claudia, cantamos. Anímate a escoitala! Así aprendemos, por iso vimos cantar. Estén moi atenta para poderte enterar. Escoita nosa canción, non perdas o tempo. Abre ben o corazón, desfruta o momento.